lienzo ven tocándome faras, a tarde va a relucir, ven a no y picando mi caras, de otra vez voy a dormir. Quique Alvarellos, xornalista e escritor, dirixe dende 2004 Alvarellos Editora. Combina este traballo na dirección da entidade coa colaboración como columnista en xornais. Dende a súa empresa, desfruta dando voz aos amantes da cultura a través do ensaio, a poesía, obras de gastronomía ou orixinais guías de Santiago, entre outras moitas publicacións. Ben, o galego é o meu ADN, como é o ADN da nosa sociedade, a maneira normal de expresarme, de comunicarme cos demais. Eu vivo dos contidos, de feito teño unha empresa que a considero factoría de contidos culturais, entón esa empresa exprésase en lingua galega, aparte de en outras, en castelán, ou en inglés ou en portugués, pero o eixo central, o instrumento de traballo de contidos da miña empresa é o galego, polo tanto, para min é un instrumento fundamental. Eu desexo para a miña lingua que, tendo un mundo con aparentemente todas as posibilidades para que se espalle e se normalice, pois que eso se leve a efecto, que nas familias os pais e os avós transmitan aos netos e aos fillos a lingua e que os poderes aposten firmemente por que sexa unha lingua transversal de uso normal en todos os ámbitos.